estamos de volta. Que hora é? Son as 7:03 minutiños. E nos probando lentes de sol, Cristian. Así andamos. Aprendendo cosas moi interesantes con Esther de Ópticas Rego, que vai nos dar unhas recomendacións para o día do eclipse. Pois sí, a ver, antes de nada, daros as gracias por darme a oportunidade de poder colaborar con vos. A ti por traernos a información, que interesante, porque estamos todos expectantes co eclipse. Sí, a verdad que é unha expectación tremenda, é unha atracción, máis nesta zona, vai ser unha zona privilexiada. Aquí na Mariña, din que, estámoslo contando, vai se nos saturar aquí de xente o tema, pero din que é a mellor zona para poder ver eclipse, eu penso que de calquer punto, que seguramente vai vir moita xente. E nos preparámonos con esta tecnoloxía tamén, porque non toda a lente de sol vale, non, Esther? Efectivamente. Claro. É dicir, hai unha serie de bulos que quero desmentir, porque dis que con a lente de sol vale, incluso xente que superpón distintas gafas de sol, incluso a través da cámara do móvil, incluso con cristal de soldador, eso non é válido. O sea, a única forma segura de poder disfrutar ben deste espectáculo é cunha gafa que este homologada. E sinalas esas porque son esas? Efectivamente. Teñen que cumplir, é máis ben indicada sempre, ten que cumplir a norma ISO 12312-2 de 2015 para que este certificada que podemos observar o eclipse sin problema. De todas formas, hai que ter unha serie de cuidados, aunque estemos usando produto homologado e demás. Non podemos estar vendo o eclipse seguido. Se recomenda, o Colexio de Ópticos estuvo facendo unhas campañas espectaculares de prevención e de formación a todos os centros sanitarios de atención primaria que somos os ópticos, para que divulguemos esta información para evitar problemas visuais importantes, non? A retina é un do sistema nervioso, non ten dolor, me explico. Eu podo estar observando o eclipse, non sinto nada, e despois acabo e digo, parece que teño como unha mancha negra, como cando nos dan un flax. Sí. E ese flax quedaos como unha mancha negra, pois esa é unha lesión en retina e é moi importante. Por eso insistimos moitísimo que se fagan as cousas ben, é dicir, non podemos estar observando, aunque teñamos ese tipo de artículo, directamente ao sol máis de 30 segundos. Porque habrá moita xente que diga, vale, eu quero telas para poder ver a eclipse o día 12 con seguridade, non? Como podemos obtelas? En calquer centro sanitario óptico facilitarían vos as gafas, mas o coste é moi simbólico, e basicamente para eso, para protección, e sobre todo que haxe personal formado que asesoren sobre todo de eso. Non, é que eu poño un cristal de soldador e vale igual. Non é verdad. É que eu poño dúas gafas por cima de outra e son moi oscuras. Non vale. Outra forma de ver os eclipses seguro sería cunha visión indirecta. Acordaderos daqueles cines que andáramos para vos sois moi xóvenes. Non, mellor si, non penses. Aquele cinexín, acordades vos? Bueno, podemos facer un cinexín casero, é dicir, cunha caixa de zapatos, por exemplo, e facemos un burato, e poñemos na parte de atrás un papel e facemos unha abertura na parte lateral. Lóxicamente, nós de espaldas ao sol podemos proyectar ese eclipse na parte de dentro da caixa, o que chamamos unha cámara oscura. Sí. Entonces, outra forma sería facer a miña proyección sobre unha parede con un papel. Que interesante isto, verdade, para coa cativada poder facer tamén outras formas, outros xeitos de non mirar directamente a eclipse, non? Mira, gustoume que sacares o tema dos nenos. Sí. Eso sí que é importante, cuidar o tema dos nenos e os ancianos, porque nos nenos a vez están xogando, poño a gafa, entón collo e quitei un pouquiño que quixen ver. Cuidado con eso. A xente maior que a mellor non teña conciencia, non deixalos solos, acompañalos. É un feito precioso, pero acompañalos. É máis genial pasalo en familia. Eu quería saber que diferencias atopamos nas gafas de sol normales, as polarizadas, e tamén con esta que nos traes para visualizar o eclipse. A ver, as lentes de sol teñen distintas categorías. Por eso é importante que haxa unha persona formada que indique que tipo de lente tenemos que usar en cada situación. Non todos temos a mesma necesidade, é dicir, hai, por exemplo, problemas patolóxicos de retina, quizá un mellor unha lente de sol que aumente contraste, como pode ser a lente tipo Esquiles, que é unha lente que fai contrastar como un filtro máis amarillo e aumenta contraste, se tiene problemas de visión. Pois hai xente mellor que, por exemplo, dedicase a navegación, que é o tema da lente polarizada que te explicaba antes, que é o ideal para donde temos luces de moita reflexión. Por exemplo, xente que pesca en río, xente que navega no mar, porque no mar, no río, a luz chega á superficie da agua e rebota, entón por eso nos vemos reflexados como un espello. Pois con a lente polarizada, o que fai é eliminar toda esa luz
que ven por reflexión, co cual ti podes ver o que hai debaixo. Pois un pesca en río, cando fan as troitas, poña a gafa de sol para ver as troitas, vais a por debaixo da auga. Anda, están facendo Isto é trampa un aí, teste que traes, non? Para facer. Efectivamente, todos podes Pero queres probalo. probar, Cristian? Se eu poño estas E gafas, agora ves aquí un montón de debuxos. eu vexo aquí como moitos debuxos, iso é. Sí, Pero se nos poñemos estas, seguramente ti non vexas nada. Esa No, eu non Esa vexo. non é, esa non é. Totalmente. Entón, ese tipo de lente é unha lente específica para, por exemplo, para a conducción, para deportes náuticos, incluso para xente que fai altas montañas, que usa esquí e demás. Sí, que iso é interesante tamén para poder protexerse. Efectivamente. Despois, xente, por exemplo, cando vayamos a alta montaña, a playa, que hai unha reflexión moi alta de luz, o problema non é só a sensibilidade á luz, que hai que me molesta a claridade, teño que andar así escorrindo os ollos. Bueno, con moito saltarche unhas pequenas arrugas, pero nada que un bon lifting non arregle, Que non? solucione, non? O problema é a reflexión e a luz dañina. Entón, por eso é importante, se vamos a neve, que é unha reflexión do 98%, ou na playa, na area Sí, que reflexa sobre todo moito cando máis, hai un día moi usar brillante. unha lente de categoría 4. Pois, Esther, moitas grazas. Nada, Sobre un todo, placer. emprazámoste ao día 12, pois haberá que verse aquí, que Por nos suposto. estaremos con programa especial da Televisión de Galicia tamén, Pois pasaremos durante e todo o verémonos. día. Moitas grazas. Un placer. Graciñas Devolves as gafas. Sí, por suposto, para ti, aí Moitas está. grazas. E volvemos, que como dicimos... Graciñas. Chao. Gracias, cariño. Estamos aquí despedíndonos en condicións. Aí está, grazas. Grazas, Esther. Que estaba Dani pendente, verdade, de conectar connosco, non queremos retrasar.